habitual. Vai ser unha especie de amnistía. Pasou incluso o Barça puido xogar unha Copa do Rei por eso. Por ese motivo, claro. Sí, sí, sí. Por unha incomparecida. Pois ben, esa medida de gracia sucedeu, pero na teoría as competencias para retirar as tarxetas, esa materia estaba delegada á Federación Española. Ourense denunciou despois o Racing de Ferrol por alineación indebida de Sergio Arias, que tiña que estar sancionado, pero por esa medida podería xogar. E o curioso é que Ourense denunciaba o Racing un partido no que non se enfrontaron. Denunciaba alineación indebida no Mesón do Vento 1, Racing 1. Vamos, un lío no que Ourense por unha banda, o Racing de Ferrol por outra e o propio Liñares, presidente da Federación, por outra, teñen opinións ben distintas. Creíamos que non abarcaban as de categoría de fútbol nacional, como esta terceira división. Entón, simplemente, pues, o que fixamos foi reclamar por a decisión indebida, que queríamos, en principio, un xogador do Racing Ferrol, como tamén hubiéramos reclamado contra o Rodrigo do Cerceda, que xogou contra nós. Como ganamos o partido, pues, nos reclamamos. A nós, que nos sanciona en terceira división, é o xuiz galego, para solo equipos galegos. Entón, entendemos que non hai alineación indebida, tanto legalmente pola circular número 15, como pola lógica do fútbol. Eu estou totalmente seguro, non pode ser de outra maneira, que unha medida que tomamos con pleno conocimiento e con, por un lado, cas competencias propias da Federación e con outro, por delegación da Federación Española, é obvio que o Ourense non ten nada que facer en este caso. Que culpa ten o Ferrol de acollerse a unha medida que dicta a Federación Galega de Fútbol? Ninguna. Por lo tanto, é un ataque hacia a miña persona. O máis extraño é que o presidente Ourense estuvo 20 anos, creo, ao redor de 20 anos, co anterior presidente Julio Meana, e Julio Meana tamén tomou este tipo de medidas, e parece que en ese momento valían, tamén para Ourense, e agora non valen cando as toma outro presidente. O ánimo non foi de ir nin contra o Ferrol, nin contra a súa afición, nin mucho menos. Foi simplemente porque aclararan o tema e acertarse, sin máis, con polémica. Porque hai unha boa relación, bueno, podía haber chamado, ainda que fixera a reclamación, e quedaba moito mellor, porque nós nos enteramos polos medios de comunicación e despois cando veu o recurso da Federación Galega de Fútbol. Entón, a ética, aí sí que Ourense que me perdone, pero a relación é moi fluida, é boa, con todo o estamento do Ourense, pero neste caso eles, non sei porqué, pois non falan.